sentou ao seu carón. Vira cando subiu no autobús e decidiu no porque a praza estaba libre e ela era nova e parecía bonita detrás do cabelo que agochaba parte do rostro. Pero non considerou que o sitio era o menos indicado para poder mirala. Requiría xirarse dun xeito impúdico. Ademais, ela mantiña a cabeza levemente inclinada sobre un libro e o pelo caíalle polo lado da cara xusto do lado del. Así que na media hora ou 3/4 da viaxe debeu conformarse con seguir de esguello os dedos, as uñas curtas con esmalte transparente. Sostiña un lápis co que ia facendo anotacións na marxe das páxinas. Tiña unha letra áxil e miúda. A miopía impedíalle distinguir o escrito. Por media hora ou 3/4 miroulle as mans, os dedos finos, e iso puxo nalgún sentido moderadamente feliz, nalgún sentido triste. De súpeto ela levanta a vista deixando ao descuberto o rostro e el vólvese e mira despreocupado da interpretación que ela poida facer do xesto. Tiña a mirada limpa e un lunar xusto debaixo do ollo esquerdo. Pero o autobús achegábase xa ao destino, o del, e levantouse. Dirixiu confuso os pasos cara á porta e premeu o timbre para indicar ao condutor a súa intención de baixar na seguinte parada.